estive en Anlio 22M e bueno, cando cheguei a casa pola noite, despois de andar todo por Madrid, por exemplo, non sei, lembro El País, por exemplo. El País non fixo xornalismo ese día. El País colleu as fontes policiais, que basicamente falaban dos disturbios, que foi unha parte moi pequena desa xornada, e a respecto do que era o que facían os convocantes, que era convocar esas grandes marchas con esa participación, tamén collían a información policial para informar pois, sobre a participación que había. Non? Eu, ese día, sí que non vi xornalismo por ningún dos medios que teñen liña editorial, digamos, comprometida coa Constitución do 78. Non? Entón, ese día, todos esos medios que teñen un compromiso, ben no centro esquerda ou ben no centro dereita, pero teñen un compromiso con esa Constitución, con este marco, informaron basicamente a través das fontes policiais. Despois, ao longo da noite, foron corrixindo porque as redes sociais, ese feedback do que falábamos antes, o público estaba presionando de tal xeito, dicindo, mira, é que é unha parte moi pequena, unha información parcial e tal, a información foi cambiando, incluso o titular, non? Desa noite. E por outra banda, vimos outros medios, pois, como pode ser modestamente Irmandade TV, ou outros medios que sí que estaban ben, informaban dos disturbios, porque é evidente que houve disturbios en Madrid, pero informaban de moitas máis cousas, buscaban esas fontes, que ainda que non gostara Toso e Méndez, pois sí que esos jornalistas sabían que había organizadores que non eran tan coñecidos, pero que tamén había que reflectir a súa opinión, non?